aos miles e miles e miles de cidadáns que no día de onte volveron a confiar no Partido Socialista de Galicia, volveron a confiar no proxecto que representa nos valores, nas convicións, nas propostas e na traxectoria de pasado, de presente e de futuro do Partido Socialista de Galicia para os militantes e simpatizantes do Partido Socialista, que unha vez máis volveron a entregar todo, a poñer toda a carne no asador, o único capital que teñen, que é o seu traballo e a súa entrega a este partido e a cidadanía, a Galicia. E, por tanto, quero tamén, de maneira moi especial, trasladarlles en nome da Dirección Executiva e na miña propia, no meu propio, pois esa mensaxe de serenidade esperanzada, de ánimo, e de que vamos a seguir aí. Que este partido non lle fallará a Galicia, nunca lle vai a fallar, e seguiremos traballando e seguirá traballando con máis ánimo, con máis intensidade, aprendendo dos erros e rectificando os que teña que rectificar, pero nunha aposta decisiva de confianza neste país e no seu mellor futuro. Que veño de presentar á Comisión Executiva Nacional do meu partido a miña renuncia definitiva a seguir liderando e tendo a responsabilidade da Secretaría Xeral do Partido Socialista de Galicia. Entendo que onte as urnas deixaron claro un resultado que lle dá a maioría para gobernar ao Partido Popular e como secretario xeral e ata agora presidente en funcións neste momento da Xunta de Galicia, quero asumir e debo asumir plenamente, de maneira intransferible e personal, como debe ser en democracia, pois o resultado de onte. Por tanto, é unha decisión personal e intransferible. Asumo a responsabilidade, o fixen sempre ao longo da miña vida. Creo que é positivo, ¿no?, transmitir á sociedade ser coherente. E se, bueno, este proxecto político onte non chegou a seu tope de explosión de confianza ciudadana para poder seguir gobernando, se toca asumir a responsabilidade, sin duda, ao presidente e secretario xeral.